Eu queria poder afagar uma fera terrível. Eu queria poder transformar tanta coisa impossível. Eu queria dizer tanta coisa que pudesse fazer eu ficar bem comigo. Eu queria poder abraçar meu maior inimigo. Eu queria não ver tantas nuvens escuras nos ares, navegar sem achar tantas manchas de óleo nos mares, e as baleias desaparecendo por falta de escrúpulos comerciais. Este 11 de xaneiro vímonos de reunir dende o Movemento Galego polo Clima e de chegar a unha serie de acordos que compartimos con vos. En primeiro lugar, acordamos a elaboración dun manifesto para este 2020 con medidas reais e efectivas de cara á loita contra o cambio climático, para acadar a transformación ecosocial que precisamos xusta para Galiza. En segundo lugar, a elaboración dunha serie de medidas e de propostas de cara ás autonómicas de 2020. En terceiro lugar, queremos facer un gran encontro no verán, concretamente, para solidificar e facer un movimento moito máis forte. En cuarto lugar, precisamos vos, xa que queremos facer un chamamento a máis persoas, colectivos e entidades sociais e ambientais do país para integrarse dentro do movimento. Xa somos máis de 80 organizacións respaldando. Xuntas na loita contra o cambio climático, somos máis fortes.